entón, se vos parece, este acto de presentación, ou se queredes máis, pois unha conversa con Manolo Reis sobre Castelao desta terra deste tempo. É dicir, non só sobre o libro que leva este título, senón todo o que poida suscitar a súa intervención sobre a figura do noso grande líder nacional, que Castelao, neste ano precisamente que foi declarado ano Castelao, non? Motivo polo que este libro creo que ten interés. En todo caso, eu quero comezar por agradecer á librería Cartabón, a Maribel e Gonzalo, a amabilidade con que sempre nos acollen na súa librería, e agradecervos tamén a todas, a todos vos, a vosa asistencia a este acto. Como decía, creo que é especialmente oportuno facer publicar monografías sobre Castelao neste ano 2025 que a propia Xunta de Galiza declarou como ano Castelao. Por que? Pois porque a Castelao pasalle un pouco como Rosalía. Eu estive aquí tamén presentando, xa vou parecer o presentador oficial presentando o libro de Rosalía de Paco Rodríguez, e naquela altura pois facía esta mesma reflexión ao revés, non? A Castelao pasalle un pouco como lle pasou no seu día a Rosalía, non? Ese intento que no caso de Rosalía pois xa se produciu realmente xa se produciu en vida, pero de forma moi evidente inmediatamente despois da súa morte, de manipulación e de deturpación non só da súa vida, dos seus posicionamentos políticos, humanos, etc., senón tamén da súa obra, até de forma moi intensa, até conseguir reducila prácticamente a algo que era irrecoñecível, esa imaxe de Rosalía como unha chorona, unha santiña que non ten nada que ver pois coa auténtica Rosalía, que era unha persoa que tiña claro que a súa obra respondía a un proxecto político de defensa do país, que partía de posicións feministas, de posicións nacionalistas, proto-socialistas, si se quere, dicir, unha señora, unha muller moi avanzada para a súa época, pero que durante moitísimo tempo lembrábamos nesa altura a primeira tese de doutoramento na Universidade Galega sobre Rosalía de Castro produciuse máis de 100 anos despois da súa morte, no ano 88, precisamente da man de Francisco Rodríguez, e foi o inicio dese proceso de restauración, podemos dicir, da verdade histórica sobre Rosalía. Con Castelao pasa un pouco o mesmo, non? Lembrade xa o que dixo o poeta, olla meu irmán honrado, que acontece con Daniel, non? Os que tiñan desterrado agora falan ben del. Claro, cando non poden ocultar a potencia, como diría Xurxo Souto, unha voz poderosa, non? Como a de Castelao, a potencia da figura de Castelao e da súa obra literaria, gráfica, ou da súa obra política, o que intentan é suavizala, deturpala, non? E nisto é no que está hoxe a Xunta de Galiza, infelizmente, non? Castelao é de todos, non politicemos a Castelao, podese dicir cousa máis absurda, non? É dicir, quen foi o referente político fundamental da Galiza do século XX e que acaban dicindo non politicemos a Castelao, porque Castelao non é dos nacionalistas, é de todos, non? En fin, claro, nos podemos entender desde unha posición nacionalista que unha institución galega que non é nacionalista teña que respetar a obra de Castelao, o que non se, mesmo asumindo que é unha obra que está nos parámetros políticos e ideolóxicos diferentes. É normal que sexa así, fai parte da historia do país, é unha historia que non se pode ocultar e que non se pode obviar, non? Ora, o que tampouco se pode facer é pretender manipular a historia e a figura de Castelao de maneira tan flagrante que acabe por non significar nada, non? O que está facendo, ao fin e ao cabo, o que pretende facer o Partido Popular é o mesmo que pretendeu facer
o franquismo con, bueno, pues con aquela indicación aos xornais de que morreu o separatista en páxinas interiores sin fotografía e sin moita relevancia, e en todo caso facendo referencia a que era un escritor e un caricaturista e dibuixante, non? E se se fai referencia á súa obra política, pois que sexa para decir que esta era profundamente equivocada, non? Claro, no fondo é isto mesmo, non? É recuperar esa directriz do franquismo, con outras palabras, pero exactamente co mesmo obxectivo, desactivar esa potencia política que ainda ten hoxe a obra de Castelao, porque disto vai falar Manolo e, por tanto, eu non vou facer moito fincapé, mas é evidente que continúa estando do punto de vista político plenamente vixente, non? Para alén de poder, e ele o explica magnificamente no libro, para alén de poder, digamos, coñecer tamén o papel que en outros ámbitos, por exemplo, no ámbito artístico, de vanguarda do propio Castelao, do punto de vista político, é evidente que é unha persoa que non só defende e defendeu na teoría e na práctica que Galicia é unha nación que ten dereito a autodeterminación, senón que o fixo dunha posición netamente popular, sin nunca se ter declarado el nin socialista nin comunista, pero sí o fixo dunha posición netamente popular de defensa das clases populares do país e unha posición netamente antiimperialista. Hoxe podíamos coller textos de Castelao que son clarísimos na defensa da súa posición antiimperialista, que ao mellor pois hai moita xente por aí moi moderna que é incapaz de asumir o que no seu día deixou escrito Castelao e co que foi ademais coherente do punto de vista persoal como dirixente do nacionalismo até a súa morte en 1950. En todo caso, o libro o que fai é unha visión integral de Castelao, do punto de vista biográfico, do punto de vista humano, como escritor, como dibuixante, como caricaturista, como pintor, e evidentemente tamén non só como dirixente político, senón tamén como pensador, porque Castelao deixounos unha das obras fundamentais en que, do punto de vista teórico, asenta o nacionalismo galego contemporáneo como é o sempre en Galiza, unha obra que infelizmente non hai interese en que se difunda. Aquí, sabe o ben Manolo, aquí, bueno, parece que hai un control sobre Castelao que felizmente pois xa non durará moito tempo, non? En 5 anos pois acabarase de maneira definitiva, que levou a que mesmo pois un libro de Manolo Rei pois tivese que ser retirado, non podía ser non puido ser divulgado, creo que do ano 1996, porque 94, sí, porque ten os dereitos de autor, pois non permitiu que esa obra Castelao e o Sempre en Galiza fose distribuída, non? Eu creo que esa visión integral é precisamente o mellor antídoto contra o que pretenden facer. Este é un libro que está escrito dunha maneira moi didáctica, moi pedagóxica, e que vai abordando cada unha das facetas de Castelao, que vai colocando as cousas no seu sitio e que o fai pois ademais con cariño, non? Manolo Rei, e con isto acabo, é unha das persoas que máis ten estudado a obra de Castelao, e mesmo podemos dicir que unha obra súa, se non me vou no ver para non equivocarme, no ano 1991, Arte e Verdade, foi pioneira nos estudos sobre Castelao, non? A partir de aí publicou outros, tamén con esa afán de divulgación, desde este que acabo de citar, Castelao e Sempre en Galiza, até outros que ao mellor pois nun formato máis reducido, como pois sobre Castelao publicar no seu día A Nosa Terra, ou outro que cun título bastante parecido, só mudou unha vírgula por unha conxunción, publicou no seu día tamén o Consello da Cultura Galega, non?
Como crítico literario ten abordado máis a obra de outros autores como Curros Enríquez, Cabanillas, o Pedro Pedrallo ou Celso Emilio Ferreiro, e Manolo pois está ademais comprometido neste ano Castelao a marxe da presentación do seu libro xa con, creo que xa estivo en Vigo, con actos, con conferencias precisamente para divulgar o Castelao auténtico, o Castelao real. Por tanto, tamén o máis sincero agradecimento a Manolo pois por ese esforzo fundamental que está facendo aquí un referente chave na Galiza de hoxe, pois sexa coñecido por a sociedade galega, sexa valorado e sexa seguido naquilo que ten precisamente de referencia. Nada máis, moitísimo obrigado e cedo a palabra a Manolo. Ben, moitas grazas á librería Cartabón, a todos e a todas por asistirdes a este acto, a Néstor por traerme aquí a Vigo e por facer esta presentación. Decía eu, falando aquí ao principio, que é a terceira vez nun ano que veño a Vigo, non? Debe ser que as cousas non quedaron claras e desta vez ven Néstor para que as cousas queden claras dunha vez. Estou moi contento, é un placer moi grande vir a Vigo a falar de Castelao, precisamente neste ano que a Xunta ven de declarar ano Castelao, cumpríndose os 75 anos do seu pasamento, da súa morte no exilio en Bos Aires. Daquela, a comezos de ano, a Xunta de Galiza prometeu organizar máis dun 100 de actos sobre a figura de Castelao. Estamos en maio e eu non, as cousas escápanseme por algunha parte, pero non vexo eses actos, a non ser que realmente sumen ao seu haber os actos que estamos organizando nós. O último movimento que fixeron o secretario xeral da Consellería de Cultura foi ir a New York a presentar actos que supoñen que van dar a coñecer a Castelao polo mundo adiante. Pero, señor, Castelao necesita coñecerse aquí. Eu non nego que este ben coñecerlo polo mundo adiante, pero realmente onde teñen que facer o traballo é aquí. Nese empeño de dar a coñecer a Castelao, como ben dicía Néstor, levamos nos un tempo partindo de cando éramos mozos, da extrañeza que nos producía alá polo 1986, cando se celebrou o centenario do nacemento de Castelao cun congreso en Compostela, da extrañeza de que a figura de Castelao non estivese realmente estudada, non estivese visibilizada a obra, e de aí naceu esa monografía que pasou por ser a primeira monografía sobre o conxunto da obra literaria, da obra. Tamén se citaba e se traballaba a parte artística, non? Pero neste libro moito máis. No ano 94 celebramos tamén os 50 anos do Sempre en Galiza e foi cando publicamos aquela escolma cunha introducción ampla dunhas 100 páxinas que Galaxia tivo a ben mandar secuestrar, non? E no ano 2000, no cincuentenario tamén do pasamento de Castelao, volvemos a celebralo con máis textos. E o ano pasado, que se conmemoraba o 80 aniversario da publicación do Sempre en Galiza, tamén estivemos aquí na librería Cartabón con aquel folletiño da Fundación Galiza Sempre. Creo que e sabedes que daquela eu reivindiquei que non un ano Castelao, senón que todos os anos deben ser ano Castelao, e que temos, igual que temos un mes de Rosalía, todos os xaneiros, que Castelao morreu un 7 de xaneiro e naceu un 29 de xaneiro, todos os meses de xaneiro sexan dedicados, empecemos o ano lembrando a figura de Castelao. Entón, nesta batalla estamos. O noso é un proxecto colectivo e ides ver actos materiais desde o nos diario, Galiza Cultura, a Vía Galega, que pretenden proxectar unha imaxe de Castelao real, frente a esa outra imaxe que, como dicía ben Néstor, pretende
proxectar a Xunta de Galiza do Partido Popular desde a traída dos restos mortais no ano 1984, que é silenciamento, ocultación, veneración fúnebre, a reverencia baleira que fixo Rueda cando investiron cando se investiu presidente o 14 de abril, actos de cara á galería, moitos deles, e manipulación nunha palabra que pretenden rebaixar ese contido ideolóxico que ten, ese significado que ten a figura de Castelao, rebaixalo a un galeguista, a un santo abogoso de todos os, a un autonomista, non? E realmente preténdese baleirar de contido, quitarlle a carga crítica, e claro, pois imaginemos, isto ten un efecto para todo o mundo, sobre todo para a mocidade que dirá Rueda reverenciando a Castelao, Castelao xa non é combativo, xa non, vamos, é asimilado, asumible polo Partido Popular, non? Por poñer dous exemplos destas formas de manipulación, que algún deles creo que ven neste libro, non? Referíamonos antes ao Sempre en Galiza. Pois ben, no ano 94 o Parlamento de Galiza fixo unha magna edición do que era a Biblia do galeguismo, con moito aparello erudito, que serviu, se non me equivoco, de agasallo para altos cargos, directores xerais e outros, mas non se fixo unha tiraxe de peto do Sempre en Galiza que chegase a grande cantidade da poboación, que chegase aos centros escolares e que chegase á mocidade. No mesmo ano, para que vexades que isto ten consecuencias, a editorial Galaxia, que ten os dereitos, facía unha edición de retrincos e un ollo de vidro, non? Entón, utilizaban xa o material que viña nesa edición crítica para sinalar do Sempre en Galiza, e isto é grave porque o di persoal, dino estudosos que son membros da Real Academia Galega. Di, recentes investigacións revelaron a escasa originalidade das ideas ali expostas e a falta de sistematicidade e coherencia das súas teorías, pexadas, é dicir, cargadas, lastradas, pola herdanza risquiana que entraba en franca contradición co afán de Castelao por integralo. Ben, ou un pouco antes, onde se di que Castelao, na súa fase do exilio, evolucionou cara posicionamentos fundamentalistas, non? Realmente, que isto o manteñan profesores de universidade, académicos, pois realmente ponlle a unhos pelos de punta. No 2018, lembraredes, a Xunta, é certo que iso obedeceu a unha campaña, a unha iniciativa legislativa popular como a que se está recollendo nestes momentos, para que o cadro a derradeira eleición do mestre viñese aquí a Galiza. Efectivamente, a derradeira eleición do mestre estivo na Cidade da Cultura en 2018. E aquelo fíxose pasar como unha homenaxe aos mestres fusilados, a boa obra ao mestre honra, ningunha referencia ás militancias a Alexandre Bóveda, de que era secretario do Partido Galeguista, nin a Castelao, nin a nada. No fondo, a idea da iniciativa legislativa popular, porque eles teñen que facer algo para responder e para tapar, era que o cadro viñese definitivamente para aquí. E non puxeron o empeño que puxeron na traída deste cadro, o mesmo empeño que puxeron na traída dos restos mortais para bendicir o sistema autonómico no ano 1984. Entón, temos que desconfiar abertamente do labor que fai a Xunta de Galiza a respecto de Castelao. Estar vixías e moi atentos, porque as cousas que fan teñen consecuencias. No ano 2000 tamén fixeran unha escenificación e un libro dos vellos non deben de enamorarse. Pero ali, está recollido no libro tamén,
ali dinse cousas realmente disparatadas a respecto do talante misóxino reaccionario de Castelao, que non se sosteñen de ninguna maneira se ledes a análise que se fai dos vellos non deben de enamorarse. Teñen prometido para este ano facer tamén algo sobre os vellos non deben de enamorarse, para cubrir o expediente, obedecendo a esa presión que nós facemos para anular a Castelao. Estamos, por tanto, nesa batalla. Entón, que facemos neste libro que tendes hoxe aquí, que se publica? Pois o que facemos neste libro é, como dixo Néstor, ofrecer unha visión integral, clara, concisa, concreta das tres facetas nas que brillou Castelao. Pintor, primeiro, foi un pintor que na súa formación foi autodidacta, que tivo as súas fisuras e as súas contradicións, empezou sobre 1905, pero que pronto evolucionou cara á caricatura como forma máis incisiva socialmente. Ese cambio prodúcese en 1916, cando se fundan as Irmandades da Fala, non? Unha arte que pretende, por tanto, incidir socialmente e ter un carácter máis comprometido. Un escritor, un literato que aproveita tamén e fai unha simbiose entre a parte gráfica e a parte literaria, até o punto de considerarmos que Cousas é unha creación xenérica original na literatura galega por esa combinación. Ou o Castelao político, na súa faceta de activista, 1916, está nas Irmandades da Fala. É certo que percorre nun segundo plano esa fase de sementeira culturalista até 1930, pero ten unha militancia clara. Fundación do Partido Galeguista, secretario do Partido Galeguista, desterrado por Lerroux no Bienio Negro, non? Cando dixo que había que continuar la gloriosa historia de España, deputado outra vez no 36, unhas militancias como activista, levou os álbumes de guerra, eses álbumes que o Partido Popular non pode ver tampouco ninguén pintura, igual que o sempre en Galiza, levounos desde a URSS aos Estados Unidos a Bos Aires, foi presidente do Consello de Galiza, consagrou a súa vida a nosa patria, foi un patriota consagrado a esta causa até os últimos días, e como teorizador, como ideólogo, deixounos un corpus doutrinario que o sempre en Galiza, que é outra garantía para que ninguén o manipule e para que nós, que nos sentimos os seus herdeiros ideolóxicos, botemos man dese contido e veamos, espallemos, difundamos debidamente. Tamén se presenta o Castelao aquí en, digamos, basicamente tres tempos. Un Castelao tripartito, falábamos desa primeira mocidade, non? Da que el renega en algún momento, é un pouco drástico. Cando eu andaba de estudante da Casa da Troia, fixen os primeiros dibuxos, acúsome de ser eu quen fixo aquelas montoñas porcas, aqueles dibuxos de taberna que se campan. Abafado de vergonza, renego da miña primeira mocidade. Pero nesa primeira mocidade, como aquí se pode ver, na súa pintura xa había fendas onde as clases populares aparecen enfocadas dunha maneira, os curiais, os señoritos, as donas remilgadas aparecen pintados de outra. Por tanto, esa é unha etapa tamén de formación importante. E a partir de 1916 até 1930 entra nunha fase de activismo culturalista que dou moi bons réditos á cultura galega, como el tamén di. Sempre foi moi exixente artísticamente e ideolóxicamente consigo, non? A terceira etapa é a que vai de 1930 a 1950, que é unha etapa de activismo político xa aberto, non? Que se pode dividir en dúas, a Segunda República, os tempos da Segunda República, e a Guerra Civil e o exilio. Considero importante tamén neste libro
dalle, digamos, un carácter máis acabado ese cuarto tempo que é a recepción crítica da obra de Castelao e a proxección de Castelao, onde ven todo o relativo da traída dos restos, unha crónica bastante completa, aínda que recoñezo que se podería facer moito máis. Ten sentido, desde logo, non esa parcialización, esa segmentación que se pode facer por motivos metodolóxicos, pero que propoñen, por exemplo, desde o Partido Popular moitas veces, resaltando, enaltecendo o artista e tapando o político. Estas tres facetas, estes tres tempos aparecen vinculados e reforzanse na súa coherencia. Para Castelao, como dicíamos no acto anterior, creo, a arte foi un camiño de coñecemento, foi un camiño de comprensión ideolóxica. El chegou a entender as dores, as miserias e as necesidades do pobo galego a través da arte. Por tanto, dirao en Bos Aires, cando se publico sempre en Galiza, non? Aqueles que enaltecedes a miña faceta artística, sabede isto. A miña vocación, a vocación de toda a miña vida, foi a política. Certo que non fun un político profesional, pero a política foi a miña vocación. Dibuxei sempre en galego, escribín sempre en galego, e se quitades o que hai de humano e de galego na miña obra, non quedaría nada dela, desde o álbum Nós até o sempre en Galiza en 1944. E ninguén lle pode negar a ese álbum Nós, a esa obra de Castelao, que é unha arte políticamente comprometida, e cada vez máis. Polo tanto, pois está claro que ten sentido ese entramado, esa interrelación que facemos entre as tres facetas, entre as tres etapas. O artista é fundamental. O artista é fundamental. E o artista está castigado tamén por motivos seguramente ideolóxicos, polo significado que ten e porque é molesto, porque senón isto non é normal. Un dos mellores caricaturistas do Estado, que foi chamado por vagaría para colaborar en El Sol, e que este a súa obra así. Nos o que pedimos nesa iniciativa legislativa popular é a catalogación e é que haxa un centro museístico que concentre toda esa cantidade de obra que está por aí desperdigada e tirada. En canto ao escritor, observaredes, cando leades o libro, unha cousa. Quizáis o xénero curto, retrincos, un ollo de vidro e, sobre todo, cousas, quedaron un pouco coxos, non? Sobre todo cousas, é por unha cuestión moi clara. Cousas non lle poñen chata, non é un xénero, é dicir, como mestre do xénero breve, non ten unha crítica desfavorável en ningún sentido. Sin embargo, os dous de sempre, e se imos ao teatro, os vellos non deben de enamorarse, aí hai un cúmulo de dislates, un cúmulo de crítica que realmente é lamentável. Xa había no ano 91 e aumentou desde aquel momento. Realmente habería que pensar que se o que se di sobre Castelao de reaccionarismo, antifeminismo, misoxinia e todo eso, se el levou os vellos non deben de enamorarse 15 anos consigo, lle deu voltas e voltas, pois no exilio realmente estaba a desvariar, chocheaba ou algo polo estilo. Mais non hai nada diso. Os vellos hai que lelos en profundidade, máis alá do título. Non se pode ler os vellos, como lía un alumno noso, non? Poden facelo, están a tempo, non lle sebo. Perífrase, non é iso. É algo máis que encaixa na súa concepción das clases populares, da democracia ao servizo das clases populares. El non fixo máis que seguir os pasos de Rosalía neste sentido. Non fixo máis que iso. Por tanto, eu incidín máis
no tratamento dos dous de sempre, se novela picaresca, se el Quijote e Sancho, cousas que ainda seguen por aí dando os seus latexos, non? Por tanto, queda aí unha pequena deuda. E xa para finalizar e abrir o coloquio con vos, que creo que vai sendo hora, en canto a faceta, o castelao político, creo que está tratado debidamente. Gustaríame ter máis espacio, máis lecer, foi un pouco urxido a cousa, para tratar máis a fondo a evolución ideolóxica de Castelao, pero creo que queda meridianamente clara, non? O Castelao político, xa sabedes, para o Partido Popular, para os seus adversarios, é moi molesto. Ese Castelao que consagrou a súa vida a esta causa, el usa esa palabra, non? Consagrarse a Galiza, non? E que nos definimos como un referente clave no nacionalismo para darlle esa evolución que foi dun nacionalismo indeciso, un pouco culturalista ou un pouco elitista, o dos anos das Irmandades, tamén axudado polas contradicións internas, polas circunstancias históricas, dictadura de Primo de Rivera, etc., pois Castelao soubo, cos seus correligionarios de partido, leválo a superar ese círculo vicioso e a ser un movimento de masas, non? A ser un partido pois xa de maior alcance, non? Ou a segunda cuestión que tamén vemos na súa actuación e na súa reflexión no Sempre en Galiza, que é esa tan ben ponderada ou atinada combinación de política de obxectivos tácticos, non? El pensaba que Galiza necesitaba abrir as portas á autonomía, unha ferramenta para modernizarse, un estatuto de autonomía, ou pensaba, á altura das Cortes Constituintes 1931, que o galego estaba prohibido no ensino, que os cataláns xa se lles dá un decreto de cooficialidade para que o catalán acceda ao ensino, que hai que facer política concreta de pasos adiante. En esa política táctica, pois conseguíronse cousas importantes. E hoxe enchese moita boca cando dicimos, pois grazas ao Estatuto, hoxe Galiza é considerada na Constitución comunidade histórica, igual que Cataluña ou Euskadi. E o horizonte estratégico que Castelao nunca abandonou, a postura maximalista que está sempre presente na súa coherencia e na súa evolución na actuación e no Sempre en Galiza, que é esa postura de ver que Galiza é unha nación, mírese desde a definición e desde a óptica que se mire, que como tal nación ten dereito a autodeterminación, non? A ser dona do seu destino, que esa autodeterminación pode realizarse no seo dun Estado plurinacional vía federación ou mesmo pola independencia a que sempre debe ter dereito a nación. Eses obxectivos estratégicos, ese horizonte estratégico está sempre presente. É moi matizado, ademais, a idea de que o Estatuto, a autonomía, é un paso adiante, é un medio, é unha ferramenta, pero non é a aspiración máxima, non? Claro, pensaba lóxicamente que había lugar no Estado español para unha federación de carácter plurinacional. Ben se dou conta de que a cultura do federalismo non estaba moi instaurada no Estado, non? Nese sentido, pois, aféalles que os republicanos, que antes do 31 eran federalistas, despois acabaron caendo na farsa da República Federável, non? Digamos que foi un federalista táctico nos anos da Segunda República,
como posibilidade é a volta despois da guerra e de ver os trasacordos e as faenas dos aliados republicanos acabou escorando máis cara a un independentismo matizado, non sempre declarado, con ese xogo de ante un separador eu síntome separatista, pero hai moitas referencias claras, non? Cando eu non me consideraba separatista do Estado español, di nalgún momento. E neses anos tamén hai unha procurada sintonía coas forzas do internacionalismo proletario, non? Non é casualidade que asuma a definición do máximo representante do internacionalismo proletario de Stalin por ser tamén a definición de nación de maior aceptación e máis difundida no mundo a esas alturas. Por tanto, hai un diálogo constante nesa vertente internacionalista e antiimperialista que para min, desde logo, é un dos fíos conductores máis importantes da obra de Castelao e aínda non tampouco ben estudada, non? E nese sentido, pois é lóxico, xa remato, o Partido Popular condena. O outro día en Ribadeo un señor veu ao final e dixo: mira, faz mal falar tanto dese partido. Non sei por que me veu dar aquel consello, non? Pero que debo falar máis do PSOE, tratarei de falar tamén máis do outro partido. Efectivamente, o Partido Popular segue a estrategia que dicía Néstor antes, da Dirección General de Prensa do franquismo, habiendo muerto el político separatista gallego, esta definición, como se dará noticia, pintor, artista, en que parte da plana se daría e que se pide de Dios el perdón de sus pecados, pouco máis ou menos, non? E condénase o político e condénase sobre todo a fase do exilio. Eso é realmente, pois eso, que é a súa etapa de maior lucidez, non? É o que realmente, pois, é o produto, o home final maduro, non? E entón, claro, se lemos as intervencións do Partido Popular nos congresos que se fixeran no ano 2000, o de Pontevedra e o da Coruña, ali o representante, creo que era Homero Pérez Quintana, hai un señor así. Bueno, pois perde, Castelao perde o sentido da realidade, non? Vai vello, alá, perde, entón desvaría un pouco no exilio e volvese fundamentalista, un radicalismo fundamentalista, non? Un artista que se perde, caeu en política por accidentalmente ou por imperativo ético, danlle unhas voltas que son tremendas. Se miramos o que fai o PSOE, métese menos, non lle é cómodo tampouco, o PSOE e a esquerda do PSOE, pois falan do republicano, falan do federalista, máis, pero para falar de Castelao hai que falar, porque el deixou ben claro o que é, non? E o peor de todo é rebaixalo, edulcoralo. A min hoxe non me vale que alguén veña a dicir, por moita eminencia que sexa, que Castelao era un galego honrado, bo e xeneroso. Non supónselle, non tivo casa, non tivo tal, quitaronlle todo o que tiña o 36, pois non. E isto non cadra máis que nesa, como citaba Néstor antes a Celso Emilio Ferreiro, nesa artimaña de apropiación indebida, non? Que é un delito que está tipificado no Código Penal, non? Cando alguén colle algo que non lle pertence, pois está claro que ten que verse nesa batalla estamos loitando contra a apropiación indebida. Moitas gracias. Ben, pois creo que temos algo de tempo para preguntas, coloquio. Este bar non cerra. Paseime de tempo. Este bar non cerra. Non vai estar. Bueno, pois se tendes alguna pregunta. Sí. Segundo, boa tarde. Quixera que ampliase un pouco o comentario que na que xa fixo algunha referencia
moi acaída, sobre a chamada edición crítica do Sempre en Galiza e os seus autores. Vamos a ver, creo que o coordinador é Ramón Maiz, de Ciencias Políticas. Estou lendo un libro, Nacionalismo e Federalismo. Moi ao meu pesar, ou non ao meu pesar. Creo que desde que fixo a magna edición a coordinou do Parlamento, creo que evolucionou un pouco. Debeu evolucionar un pouco ideolóxicamente, non? Porque eu que lera daquela que non a teño, non a puiden manexar. Había traballos de Beramendi, de Enrique Monteagudo e de Ramón Maiz, que era o que coordinaba, e non recordo máis. Pero sí que veño seguindo incluso os máis aceptables e salváveis deles, como Beramendi, pois non se soltan de determinadas pitadas que son de moi mal gusto, non? Como falar dun tradicionalismo, dun conservadorismo nunca superado, atribuíndolle a Castelao, por exemplo, pois que non pintase mulleres espidas, non? E que eso aparece no diario, non? Bueno, pero vamos a ver, un artista comprometido coas clases populares que quere facer unha arte de denuncia, ese repertorio de que lle ser, algunha pintou, ou o do feminismo. Bueno, pois no diario de 1921, cando está en París, vai a unha conferencia de un grupo, non sei de que tipo. Ali hai un dos mellores economistas de Francia. Unha muller levántase ao final do acto e dille aos presentes que ela reivindica a igualdade de dereitos para as mulleres. E di Castelao o comentario: aqueles homes ríronse a cachón da muller. Aquela muller merecía ser unha muller galega. E aqueles homes só sabían concebir a muller como un obxecto de prazer. Eso é dunha mentalidade reaccionaria ou conservadora, non? Entón, eu todo o que tratei de facer no traballo Sempre en Galiza, é de poñer na balanza e de ver os exemplos da súa obra e de negar ese carácter tradicionalista, neotradicionalista ou reaccionario que hai, non? Igual que o que fixeran no ano 1986 algunhas feministas, algunha delas daqui de Vigo, de ámbito burgués, que é unha lectura que, con perdón, non a fan nin os alumnos e alumnas de instituto, non? Sobre Castelao. Non a fan, non se sostén. É vergonzoso, non? Con todas as... Non sei se asististes a presentación do libro de Pilar García Negro, pero ela aí xa trata tamén iso, non? Pero, dito, como se di aquí, nin cualitativa, nin cuantitativamente, non digo que Castelao sexa un feminista avant la lettre, un avanzado, pero non hai. Se non diría eso cando foi ao casino de Pontevedra, aquela anécdota de vendo os estatutos onde non poida entrar miña nai, non entro eu. É moitas máis cosas, pero sobre todo é a obra gráfica, o que non se pode utilizar ao mellor unha cousa dun diario así solta, dun caderno, dun borrador, que el despois depuraba para establecer de aí unha máxima, non? Entón, pois, para min esa edición do Parlamento serviu para, sentar cátedra e establecer cousas como estas, que lemos aquí, é moi... un fundamentalista, un tal, non sei que. E despois, pois, serviu tamén para facer un acto de cara á galería. Temos aí a Biblia encerrada no tal, como... É curioso que estaba Victorino Núñez de presidente do Parlamento, que foi quen... Sí, bueno, eu quería decir, eu é que non, este tema non o domino moito, me dediquei na vida a facer outra cousa, pero dende fora vexo que hai unha xogada
bueno, non sei se maestra ou medio maestra, de que a intelectualidade galega a veces é chamada polo Partido Popular para que faga estas cousas que estamos contando, non? E non o fan de broma, saben a quen están a servir, es decir, fan unha cuesta maquiavélica, non van a salir apoyando a Castelao como entendemos nós, e entón o que fan é se fijan en el detalle. A mí moitas veces tamén me pasa na miña vida, ven a xente, eu estou contando un problema gordo e veñen e te dicen, mira, Osío, ti tes unha mancha de grasa no pantalón, é dicir, están desviando el tema, el foco a outro lado. Por qué? Porque quen lle paga son drogodependentes deles, e se eles fan unha reflexión sobre a vida de Castelao, como facemos nós, automáticamente desaparecen de todos lados. É dicir, eso vemos en toda a vida en el Estado español. Quen se porta mal, estuvo, algún que estuvo, que bueno, era medio reconocido en España adiante, como actor, e por ser catalán, torceu por Cataluña, cando foi el conflito, anos atrás, foi apartado de todo. Entón, aquí tamén, é dicir, unha persona que faga arte, que faga lo que sea, sabe que si se pon a dar este discurso que damos nos aquí, automáticamente os concellos del Partido Popular, que son a maioría, non o van a contratar. Entón, a xente se manifesta moitas veces con esas extravagancias e buscando esas cousas simplemente para non quedar mal diante do patrón que son eles que o contratan. Porque se puderan ter liberdade para decir verdadeiramente quen era Castelao, dirían. Por eso é tan importante que haxa un goberno galego nacionalista para que se fale como se ten que falar, e incluso eles se atreverían a falar en condicións, nada máis. Eu Estou de acordo. efectivamente, eu tamén creo que nós incluso somos non digo tan demócratas, pero moito máis demócratas que eles, porque nós chamámoslos a participar no coleccionável do nós, non sei que, non sei canto, presidente da Real Academia, faltou máis. Eles a nós para isto non nos iban chamar, non veu, non nada. No, era un comentario que efectivamente, home, no período autonómico eu creo que é moi evidente que se foi conformando, digamos, unha, non sei se podemos denominar unha cultura oficial, con un verniz galego-galeguista, que se foi nutrindo de xente que viña a mellor unha tradición máis mesmo nacionalista, pero que se foi efectivamente amoldando, non? E que, bueno, controlan determinadas institucións, que o poder en algún momento lle poden ser funcionais, e lle poden ser útiles, pero que tamén saben que dependen dese poder para que esas institucións estean financiadas, para que os seus estudos estean subvencionados, para que as súas obras poidan ser publicadas e difundidas, que os chaman efectivamente cando hai unha... Entón, bueno, isto é unha cousa que hai unha retroalimentación e entón o resultado é que van dicir. Ora, ás veces tamén dá a impresión de que hai ou pouca formación e moito atrevemento. Un amigo meu, xa que éramos moi novos, que traballaba comigo, dicíame que usa de ignorancia, que usa de ignorancia, amigo Néstor, dicíame sempre. E a veces pode haber algo, efectivamente, de ignorancia usada, ou a veces, pois, afán de marcar, non, mira que eu son aquí, fago un análise aquí en que dá como resultado que Castelao saio do que se di sobre Castelao, pero non precisamente naquilo que o poder lle pode preocupar, que era conservador, efectivamente, pois parte de unha, e está moi claro ademais no libro, non? Parte de un mundo, nace no mundo e parte dun mundo, e na súa primeira tal que vinculado ao conservadurismo, pero un conservadurismo, se se quere, xa digamos, con certo carácter popular que nunca abandonou, pero foi capaz de evoluir. Ora, claro,
alguén que lea o Sempre en Galiza e que lea o que di Castelao, a análise que fai Castelao da realidade internacional, da función do noso país, da función do colonialismo, do antiimperialismo, que poda decir, ou incluso o que fai en relación coa propia Unión Soviética e cos partidos comunistas ou cos partidos de esquerda. El di, eu non son comunistas, pero eu teño que recoñecer que a terceira internacional e que os partidos comunistas son os que máis teñen avanzado no recoñecimento das nacións e na loita por un mundo en que as nacións teñan igualdade de oportunidades. Isto digo Castelao, isto é un conservador, un señor conservador. Creo que dificilmente se sostén, ¿no? Pero, en fin. Máis dúbidas? Mira unha cousa, eu teño a impresión, por decir de alguna maneira, de que evidentemente Castelao era clarísimamente federalista. O que pasa que eu, que a palabra federalista teño as miñas dudas, por unha razón. Vamos a ver, o federalismo de Castelao, a mí nas competencias, lendo con... ele é prácticamente máis, para min, e isto é ao mellor unha discrepancia, para min é máis confederalista que federalista, despois na práctica, porque vamos a ver, efectivamente, porque para min a diferencia fundamental entre federación e confederación, a parte das competencias, todo está en quen decide o poder, o sea, se a federación e a confederación está repartida entre as propias nacións ou parte da federación. E que pasa? Que eles tan federalista que, claro, que fala da Federación Mundial. Sí. Claro. A Unión Que Europea. A ver como se fai unha Federación Mundial, claro. A ver se nos entendemos. Claro. Entón, se vamos a ver así, hai un dibuixo do neno que está na outra beira do miño, hai un feito clarísimo que dice, a ver se o que está ao lado é máis estranxeiro que o de Madrid, claro. A ver, eso hai que lelo. Eso, de federalista, eso non ten nada. Porque se é estranxeiro, se me dirán, claro. Se de Madrid é estranxeiro, a ver onde hai o federalismo. A ver que me digan a mí, claro. Claro, eu xa sei que nos estados federales actuales, no que eu entendo que son máis abertos, para min é o de Canadá e o de Bélxica, porque o resto xa nin siquiera en Estados Unidos, Alemania xa nada, pero bueno, é un federalismo que se queda moi fora de na lingua, na parte económica, hai moitas cousas que a mí me parece máis por unha confederación que, cando fala da confederación que Portugal, o expresa claramente. Que pasa? Que naquele momento o federalismo non teña nada que ver co que foi despois, porque nos anos 30 e tanto, os países federales era Estados Unidos na práctica o máis conocido. Eu penso que ele estaba máis influído polo modelo da Unión Soviética, que era unha Claro, é que é o que hubo, claro, plurinacional, non polo modelo americano, nin moito menos. Nin simpatizaba Claro, nada antiamericano, coa República Unitaria Francesa, nin con formas. Entón, que na Unión Soviética pues, potenciaba o papel das nacións, e iso, pues, eu penso que iba, pero Néstor, claro, é que é un tema complicado. Eu non coñezo as federacións no mundo, nin creo neso, e creo que el acaba non crendo, aínda que o manteña. Entón, ele está en dous contextos diferentes. Un é o contexto da guerra coas alianzas, coas forzas republicanas de esquerda. Despois está o contexto da Segunda Guerra Mundial, que tamén lle pesa a hora de decir que, bueno, como se establecerá a paz no mundo. Eu creo que mantén ese esquema de federación, confederación con Portugal e Unión Europea, que non sería a Unión, é Federación Mundial, pero el pensa máis nunha
os galegos só impoñeremos respeto cando se nos considera, é dicir, reforzar unha posición e non perder o tempo en... Porque se tes unha posición de forza, xa virán os demais a pactar contigo, pero se pides pactar, se tes unha posición de debilidade, pois non vai... Bueno, que Castelao, para empezar, identificou moi ben, digamos, os suxeitos nacionais no Estado español. Bueno, hoxe, claro, non vou entrar, porque hai a reivindicación de se Andalucía é unha nación, ou se Aragón é unha nación, non vou entrar. Pero, en todo caso, el identificou, porque claro, literalmente, unha federación de 4 nacións. Galicia, Euskadi, Cataluña, e o que el denomina Castela, que entendemos hoxe, é dicir, porque claro, os termos tamén é que alguén pode dicir, non, é que Castelao dino sempre en Galicia moitas veces Galicia é unha nacionalidade, outras veces di Galicia é unha nación, pero que nesa altura os termos nación e nacionalidade eran intercambiáveis, non? De feito, mesmo até ese momento, pois era casi máis usual utilizar nacionalidade, non? O principio das nacionalidades, etc. Chamáballe Castela, pero no fondo o que estaba facendo referencia, digamos, é os países castelánfalantes, é dicir, as zonas castelánfalantes do que era o Estado español. Entón, aí hai unha, creo que hai unha identificación boa dos suxeitos políticos. E despois a cuestión da federación, efectivamente, que é moi discutível porque é un termo que pode ser interpretável. Fixados que cando se fala, cando o Consello de Forzas Políticas e depois o BNG fala defende a alternativa das bases constitucionais para un pacto federal, pero despois cando se fala disso, estamos falando dun federalismo xenuíno. Non estamos falando disto que di o PSOE que é federal e que non vale para nada, ou claro, un modelo federal como o da Alemanha ou como dos Estados Unidos, que é federal ten pouco. Estamos falando, entre outras cousas, que efectivamente eu concordo como que sería máis que sería seguramente máis propio chamar de modelo confederal, en que a soberanía originariamente parte de cada nación e despois cede aquilo que lle considera, que é a diferenza radical co modelo autonómico, en que como ti non partes de ser soberano, senón que é unha carta outorgada, o mesmo que achaban xa quitan, e de feito xa a quitaron en alguma ocasión, non? Sin aplicar o 155 siquiera con un decreto do goberno, ou renunciou a ela outro día o presidente, o señor que se di presidente da Xunta, pero que claro, que é un cobarde, non? Un inepto e un inútil, porque se ti, cando o teu país tens un problema, o primeiro que faz é dicir, veña, que o arranxe outro, e dice, ti para que vales, entón? Que faz aí, non? Pero, claro, esa é a diferenza, pero despois eu tamén creo que Castelao si tiña como referencia a Unión Soviética, en que pode ser cuestionable moitas cousas do funcionamento da Unión Soviética. Eu tampouco creo moito nin no modelo federal nin confederais, creo, digamos, na soberanía e, por tanto, nun estado pleno, nun estado soberano, independente, etc. Pero que hai que recoñecer é que a Unión Soviética, e Castelao era consciente diso, era un modelo que máis capacidade soberana lle daba ás nacións, e desde o punto de vista das linguas e das culturas que estaban barridas na etapa do zarismo, pois houbo non só un recoñecimento, sino un apoio, unha recuperación como linguas de cultura, como linguas literarias, etc. Nese sentido, entendo que fose un certo modelo para Castelao, non? E con todo, claro, o recoñecemento do dereito de autodeterminación estaba na Constitución Soviética. Alguén pode dicir, bueno, si, era unha cousa formal da que os países bálticos, por exemplo, fixeron uso para se tornar estados independentes, o sea, que non era tan formal, non? É certo que nun momento de convulsión, pero co amparo legal de que, creo lembrar que o artigo 17 da Constitución Soviética recoñecía o dereito á autodeterminación das repúblicas. Aínda así, Manolo sabe máis que a min disto, pero o último Castelao
eu creo que estaba de volta de todo, e dio moi claramente en algúns en varios escritos, non? En que carga contra o republicanismo español, porque no fondo pasou de ser federal a República Federal e acabou sendo unitario. En algún momento creo que di algo parecido a que non se diferenciaría moito do que nese aspecto, digamos, do recoñecimento da articulación nacional do que veu despois, e no que cada vez hai máis apelacións de forma máis directa á independencia mesmo, non? Por tanto, un pouco, bueno, e cando di os estatutos non son unha solución, sino que son, non sei, un insulto a galegos, vascos e catalán, non? Porque efectivamente no seu día tivo unha visión moi utilitaria, pragmática, se se quere, partíase de nada, e por tanto, pois aquí temos que había oportunidade pero dun estatuto que era concebido, claro, por exemplo, cunha facenda propia, ben diseñada por Bóveda. Oxe, se lles falas disto, dalles un colapso, non? A pesar de que, cito tamén de memoria, e podeme equivocar, creo que o artigo 33 do estatuto recoñece que Galiza, a competencia de Galiza para xestionar a seguridade social, pero non lle fale disto, vamos, que morre. Está no estatuto, pero non se ocorre ninguén. Home, non se ocorre nin cousas bastante máis sinxelas, non? En fin, xa que estamos en Vigo, pois na transferencia do centro de Vigo do Instituto Español de Oceanografía, que foi aprobado en 4 ocasións por unanimidade no Parlamento de Galiza, pero que cando Benegao levou ali, a última levei no eu, a comisión, o PP e o PSOE, que aquí votan a favor, e votan en contra, e ademais non lle fales de que, por favor. Que? A gendarmería. Sí. Entón, sí, penso que efectivamente a súa concepción probablemente era máis confederal que outra cousa, pero que mesmo aí acabou. Bueno, pois se non hai máis preguntas, deixámosla aquí. Máis unha vez, moitísimo obrigado, moi agradecidos por